O conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, acompañado do secretario xeral de Apoio ao Emprego, Traballo Autónomo e Economía Social, Pablo Fernández, visitou esta tarde a feira Emprego in Campus Ourense, organizada pola Universidade de Vigo no Pabillón de Deportes Universitario Ourensán, para que o alumnado das diferentes titulacións poida coñecer as oportunidades profesionais existentes en empresas de moi diversos sectores. En concreto, segundo sinalou o conselleiro, este ano destínanse ás 3 universidades públicas galegas 410.000 euros para promover actividades como feiras de emprendemento e apoio ao emprego nos 7 campus. Co convencemento de que a mocidade é o maior garante para construir unha Galicia próspera, o conselleiro referiuse a accións de apoio como o programa Investigo para fomentar o emprego xuvenil no eido de investigación, a tecnoloxía e a innovación, con 4,8 millóns de euros para apoiar a contratación nestes campos, concretamente de persoas menores de 30 anos desempregadas. Así mesmo, o programa Galicia Emprega, con 17,5 millóns de euros, persegue incentivar a contratación das persoas desempregadas con máis dificultades para atopar traballo, como é a xente nova. Tamén se reeditan este 2024 os obradoiros de garantía xuvenil, con preto de 6,6 millóns de euros para que uns 240 menores de 30 anos inscritos no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil poidan acceder a 15 programas de emprego entre este ano e o que ven.